comunidade en pasar a fase 3 na desescalada. Pero todos nos preguntaremos que está pasando cos animais que campaban libremente pola cidade mentras todos nós estábamos confinados e confinadas? Pois ben, a nosa reporteira Alba Fontenla estará hoxe aquí para contarnos que pasa coas xirafas. Adiante, Alba. Noticias, as xirafas son uns animais herbívoros e vivíparos, vertebrados e terrestres. Teñen un pescozo moi largo. Grazas, Alba, pola túa información sobre a xirafa. Agora cambiamos totalmente de terzo porque vamos a pasar a tratar un insecto. Moi ben, escoitastedes ben, un insecto, a libélula, máis coñecida como cabaliño do demo. Para iso temos a nosa reporteira Alma Maquieira. Adiante. Hola, moi boas a todos. Dende Barro vamos a coñecer un pouco máis a este insecto chamado a libélula. É un insecto invertebrado con moitas curiosidades. Ten uns ollos enormes que lle deixan ver todo arredor. Teñen 4 alas que non poden plegar. E seu corpo é moi longo que é delgado que forma de anéis. Teñen 6 patas con pelos que lle axudan a cazar. Son carnívoras comen outros insectos, mosquitos, abellas e bolboretas. Viven en lugares cálidos e están en todos os continentes, menos Polo Norte e Antártida. Pasan parte da súa vida na auga. Poden poñer donde poñen os seus ovos, xa que son ovíparos. Son moi rápidos e sabedes unha cousa? Non pican os humanos. E hasta aquí a miña conexión. Vou seguir buscando a ver se topo unha libélula. Moitas grazas, Alma Maquieira, pola túa reportaxe sobre a libélula. Deixounos abraiados como nos deixa a música de Juan Pardo. Seguro que xa sabedes cal é o seguinte animal. Pois sí, moi ben, trátase da andoriña. Esta vez vai a estar explicada da man do noso reporteiro Brais Acuña. Adiante, Brais. Ola a todos, vou a falar das andoriñas, que tamén se chaman golondrinas. Son pequenas e de cola larga. Son vertebrados. Tamén ovíparas. Son carnívoras, alimentanse de insectos. Están no medio aéreo, están por todo o mundo. Veñen cando fai bo tempo. Cando non fai, encha a súa comida e se van. Hacen muchos kilómetros. Non se pode romper o nido das golondrinas porque senón morren os bebés. Bos días, compañeiros e compañeiras. Hoxe vou a informaros sobre os golfiños. Os golfiños son mamíferos acuáticos que viven en casi todos os mares. O seu
corpo é alongado cunha aleta dorsal e dúas laterais que cambian de forma e tamaño segundo a especie. Ten un oco no seu lombo. Os golfiños son vertebrados, é dicir, teñen o esqueleto interno. Son animais carnívoros xa que se alimentan de pequenos animais marinos. Encántanlle os calamares. A súa reprodución é vivípara xa que saen da barriga da súa nai e xa saben nadar. Para comunicarse utilizan a ecolocalización. Os golfiños durmen só coa mitade do seu cerebro e a outra mitade permanecen esperta para poder seguir respirando. Moi interesante a información aportada por Candela sobre o golfiño. Nadando, vamos saltando ata chegar a outro animal, o oso panda, animal que está en perigo de extinción, pero que saberemos máis información gracias da man do noso reporteiro Gabriel Colla. Damos paso ao seguinte reporteiro. Boas tardes, hoxe os vou enseñar como son os osos pandas. Son vertebrados e son vivíparos, son omnívoros e non invernan. E hai que cuidalos moito, están en peligro de extinción. Adeus. Perdón, que me están dicendo por o penganillo que o noso seguinte reporteiro xa está preparado. Pois, enseguida damos paso a Hugo González, que nos vai a falar dun estupendo felino, o leopardo. Hola, soy Hugo González y parece ser que en barro se vio un leopardo. El leopardo es un animal terrestre y es mamífero. El leopardo pertenece a la familia de los cérvidos, como el tigre, como la pantera y como el león. Que se trata muy bien, por eso están los bosques y selvas. Donde más ejemplares hay es en África y Asia. Animal de 4 patas y tiene una cola fina y es de color castaño y tiene manchitas negras. Además se parecen a las rosas, por eso se llaman rosetas. Es de un animal vivíparo y vertebrado. Un animal carnívoro y está alerta por de día, tanto de noche. Más de los más veloces y puede correr hasta 60 por hora. Hueso y oídos, puede crujir como el león. Un animal que necesita beber muy poco y le gusta estar aislado. Un animal que está en peligro de extinción, por eso tenemos que cuidarlos. E do leopardo pasamos a falar do rei da selva, da man do noso reporteiro Iker Fontela, que está no medio da sabana esperando por nós para entrar en conexión. Adiante, te escoitamos. Ola, hoxe vamos falar sobre o león. O león é un gran animal cuadrúpedo de color dourada ou gris. Pode chegar a pesar de 160 a 260 os machos e as femias de 120
a 180. As femias rondan os 3 metros de longitud, desde a cabeza hasta a cola. As súas patas son musculosas, pulgares extremadamente afilados para suxeitar ben as súas presas, que a súa poderosa mandíbula cos seus dentes caninos de 8 centímetros convírteos en unha máquina de cacería. Os leóns poden vivir en cautiverio de 14 a 20 anos, en cautiverio en liberdade de 12 a 16 anos. Son depredadores non domesticables. Os machos e as femias son fáciles de distinguir pola melena que teñen alrededor do pescozo. Fanse máis grandes en enfrentamentos aos outros animales. Os leóns pódense saber os anos do león pola cor da súa melena. Se a teñen máis escura, máis vello o león, e se a teñen máis clara, máis xoven é o león. É un dos animales máis admirados pola súa fortaleza e a súa bravura. Son coñecidos como o rei da selva ou o rei dos animales. É un animal vertebrado que vive en zona do medio terrestre, en zonas boscosas, a vida de sabana, en semidesiertas, donde poden correr a grandes velocidades. Suelen refugiarse do sol debaixo das acacias ou de os árboles de orixen africana. Viven en Asia, na actualidade, en Asia, en África, donde se estiman que non chegan aos miles de habitantes pola fortaleza, pola amenaza do home. A súa alimentación puramente carnívora. Suelen cazar mamíferos herbívoros como a cebra, o xabarí, o corzo e o ñu. Os leóns cazan en manadas. As leonas son os que cazan. As leonas cazan acorralando e perseguindo a súa presa hasta atrapala. Os leóns non cazan a súa propia comida. Non cazan por diversión, suelen cazar pola noite. Poden inxerir 7 kilos de carne ao día. A súa reproducción é vivípara. Aos 4 anos, a maioría das leonas xa se ha reproducido. En cada camada suelen sacar de 3 a 4 crías, de 1 a 4 crías. O tempo de gestación é de 3 a 4 meses. Para dar a luz, as leonas abandonan a manada en sitios tranquilos, agachándose en sitios tranquilos e seguros pero cada certo tempo as leonas cambian de cochadeiro porque os seus depredadores nos descubran. Aínda así, o 80% para protexer as súas crías, pero aínda así as súas crías cando nacen cegas, non ven hasta a semana despois de nacer. A súa alimentación pode ser colectivo, porque as leonas dunha manada poden ter crías ao mesmo tempo, así protexen as súas crías. E aínda así o 80% non vai arriba das crías. Outra característica dos leóns é
que son os máis sociables dos felinos. O seu grupo suele ser de 4 a 37 leóns, depende das súas presas. Teñen o espacio ben definido, polo que non toleran leóns intrusos. As leonas cazan en grupo, compartindo o seu alimento para toda a manada. O rugido do león pode escoitar a 8 kilómetros. Corren a 58 kilómetros hora, caminan a 4 kilómetros hora e saltan a 12 metros de distancia. A súa vista é 5 veces maior que a dos humanos. Poden escoitar a 1 kilómetro as súas presas. A manada do león pode tardar 4 horas en comer e 20 minutos en beber. Os leóns salúdanse soltando a maxela. A súa fociño sirve como unha huella dactilar. Fin. Chao, chao. E agora viaxamos ata a selva tropical da man de Iker Martín, que nos vai a presentar a panteira negra, un animal que lle encanta a vida nocturna. Adiante! Bos días, desde Agudelo vamos a falar da pantera negra. A pantera negra son felinos de ata 2 metros de largo, con grandes mandíbulas, para cazar animais grandes. É un animal carnívoro que sae a cazar de noite, por iso lle chaman el fantasma de la selva. É vertebrado, vivíparo e terrestre. Sabe trepar e nadar moi ben. Son nativos de Sudamérica, Norteamérica e Centroamérica, cerca de zonas de auga. Teñen unha excelente visión nocturna. Viven sós e só se xuntan para aparearse. Poden chegar a camiñar centos de kilómetros e vivir ata 20 anos. Son leopardos ou xaguares que mudan as manchas da súa pele, a cor negra por problemas da súa melanina. Un bico, gracias e hasta o próximo ano. E como peixe na auga, nos atopamos ao noso seguinte reporteiro, Iván Gago, que nos vai a falar do peixe espada. Dámosche paso. O peixe espada ten unha nariz afiada e longa como unha espada. Con ela atrapa a súa comida e defendese dos seus enemigos. É vertebrado xa que ten esqueleto, vive en prácticamente todos os océanos do mundo, aínda que prefire as augas cálidas. É carnívoro porque come
solitarios llegaron a topar ejemplares de 5 metros. Adiós. E tras dar a volta a medio mundo, agora vamos ao xardín da nosa seguinte convidada especial, Lucía López, que nos vai a falar das formigas. Ola, vou vos falar sobre a formiga. É un animal invertebrado. O corpo está formado por cabeza, tórax e abdomen e teñen 3 pares de patas. É un animal invertebrado. Son omnívoros, aliméntanse de plantas e insectos. O ciclo de vida pasa por 4 etapas: ovo, larva, crisálida e formiga adulta. Están as obreiras, soldados e reinan, son ovíparos. A reina pon entre 800 e 1500 ovos ao día. Viven na terra en pequenas cavidades. Son animais moi traballadores e moi limpos. Poden vivir entre 4 e 12 anos. Non emiten sonidos. Son capaces de levantar 50 veces o seu peso. E o cerebro é máis grande en proporción ao seu corpo. Chao, espero que vos gustade. E por último, e por iso non menos importante, vamos a dar paso a Ricardo Landín, que nos vai a falar do espectacular gorila de lombo prateado. A ver que nos conta. Adiante, Ricardo. Ola, hoxe vamos a falar dos gorilas de lombo prateado. Viven no monte de África Central. Son animales grandes moi fuertes. Son os máis grandes do mundo. Son herbívoros que ás veces comen bichos. Levan as súas crías na barriga, son vivíparos. Viven no medio terrestre, non lle gusta a agua. Camiñan sempre a 4 patas. Teñen nas pés e un esqueleto interno. Pero son vertebrados. Unha curiosidade é que cando se ven en peligro póñense as 2 patas e peta fuerte as mans no peito para notar que é moi fuerte. O lombo plateado é o jefe da súa manada. Pois ben, ata aquí as noticias de hoxe do noso telexornal serán. Como? Perdón, que temos unha emisión especial? Dime por aquí que teño que dar paso unha emisión especial co Ceip Amor Ruibal. A ver que nos contan. Haberá por aí algún outro animal solto? Adiante. Bos días a todos e a todas. Quería colarme neste telexornal para despedirme de todos vos e que teñades un bo verán e espero vervos, aínda que sexa de visita, para o curso que ven. Un saúdo, boas vacacións!